A Pobra do Caramiña lanza un sorteo para dinamizar o comercio local. Os clientes que realicen compras de polo menos 10 euros en cada establecemento adherido poden completar os 10 selos do seu pasaporte Euro Disney e así entrar no sorteo dunha viaxe para 4 persoas a Disneyland París. O Concello da Pobra do Caramiñal, en colaboración coa empresa Congalsa, pon en marcha unha nova edición do tradicional sorteo de Euro Disney destinado a impulsar o comercio local durante o Nadal. A novidade deste ano é que a participación farase directamente a través dos establecementos adheridos en lugar de redes sociais. A campaña é Pasaporte a Disney e vai a comenzar o día 29 de decembro ata o 5 de xaneiro. A campaña consiste que por cada 10 euros de compra pois van ter que selar. Por cada 10 euros lle poñen un selo ás diferentes tendas que participan e cando enchan 10 selos, todo o pasaporte, pois o depositan nas urnas e poderán participar no sorteo dunha viaxe a Disney patrocinada pola empresa Congalsa. Entre o 29 de decembro e o 5 de xaneiro, os clientes que realicen compras nos comercios participantes recibirán un pasaporte Euro Disney, no que deberán reunir 10 selos, un por cada compra mínima de 10 euros, para poder entrar no sorteo. Unha vez completado, o pasaporte deberá depositarse nas urnas dos propios establecementos. Desde Congalsa, como decía Amparo, pois estamos moi satisfeitos de que un ano máis o Concello volta a contar con nós. Xa son 5 anos, se non recordo mal. Son momentos de xerar un pouquiño de dinamismo no noso comercio local con este tipo de iniciativas que cada ano supéranse, son un éxito. Este ano estamos convencidos de que vai ser outro éxito e pola nosa banda seguiremos apoiando en sucesivas edicións porque iniciativas como estas de dinamizar o comercio e o tecido económico local parécenos fundamentais. O sorteo terá lugar o 7 de xaneiro na Praza de Abastos e a persoa gañadora poderá desfrutar dunha viaxe a Disneyland París para 4 persoas en media pensión. Dende aquí, animar a toda a veciñanza a que participe, a que visite os establecementos que estarán identificados con un cartel, os que entran na campaña de Pasaporte a Disney, pois a que participen nesta campaña, porque son moitos os que xa nos están preguntando cando se sorteaba o que é a viaxe a Disney. Reiterar, unha vez máis, as grazas á empresa Congalsa, que, como xa sabedes, todos os anos participa ca Concellaría de Promoción Económica nestas datas, que son datas que xeneran moita ilusión e sabemos que é un premio pois que gusta moitísimo a todos os veciños e veciñas, xa non só da Pobra, sino tamén da comarca da Barbanza. A concelleira de Promoción Económica, Amparo Cerecedo, destacou que a iniciativa busca continuar impulsando as compras nos comercios locais durante as festas do Nadal, agradecendo a colaboración de Congalsa que financia o premio. Esta proposta combina ocio e apoio ao comercio local, ofrecendo aos veciños a oportunidade de gañar unha experiencia única en familia.